Imos a comezar coa exposición da unidade 4, Visións sobre a realidade. Esta unidade ten dúas partes, unha parte adicada á ontoloxía e outra parte adicada ás cosmovisións científicas. Agora imos dar comezo á primeira parte. A primeira parte desta unidade titúlase a ontoloxía e divídese en 6 apartados: o problema do ser, a esencia, a metafísica de Platón, a metafísica de Aristóteles, a substancia na metafísica moderna e a substancia na metafísica contemporánea. En canto ao primeiro apartado, o problema do ser, compre sinalar que nel se aborda a cuestión de que, en contraposición ao resto de saberes, ciencias e demais coñecementos que se vinculan a unha pregunta específica, a un contexto particular da realidade na súa multiplicidade e diversidade, en contraposición a este resto de ciencias particulares, a filosofía vai a ser unha investigación sobre todo o que existe, é dicir, vai a ter a caracterización de saber universal, necesario, absoluto, e que vai a preguntarse por que aquilo que comparten todos os seres, todo o que compón a realidade. Ao cal se vai a responder filósofos tales como Aristóteles que o que comparte toda a realidade é o feito de ser. O que comparte unha pedra, un animal, un ser humano, e o feito de que todos eles son. Neste sentido, a filosofía, a súa cuestión fundamental vai ser que é o ser. A este respecto, no subapartado o significado do ser, hai que sinalar que o propio Aristóteles vai apuntar que o ser se di de moitas maneiras e que non ten, digamos, o mesmo significado en cada caso. Non é o mesmo dicir eu son alto, Xoán é alto, que dicir Xoán é un ser humano ou eu son un ser humano. Con isto querese dicir que, como veremos máis adiante, hai un uso substancial do verbo ser, que vai a ser o máis importante, mentras que hai outros usos accidentais do verbo ser. Isto volveremos a ver máis adiante, cando nos acheguemos, digamos, a filosofía de Aristóteles, mas a cuestión é que aquí xa se apunta a que o verbo ser vai a ser fundamental e incluso a propia palabra ontoloxía, que é a rama da metafísica que estuda en que consisten verdadeiramente as cousas que son, deriva o seu nome de toonta, que significa as cousas que son. En concreto é unha palabra da que se derivarán ens, que ven do verbo ser e que significa ente, na época medieval, como veremos, e a cuestión é que de aí nace toda esta rama da metafísica, que é aquela parte da filosofía ocupado por estudo da realidade, por todo o que vai máis alá, digamos, da propia física, dos límites da experiencia, e que neste sentido ten unha parte fundamental que é a ontoloxía, que, como decíamos, a rama da metafísica que estuda en que consisten verdadeiramente as cousas que son. A este respecto, ao largo da filosofía grega e tamén xa da filosofía medieval, se vai a vincular ao feito de ser ca esencia. A esencia vai a ser aquelo que nos define realmente, aquilo que fixa o que somos, e que non podemos deixar de ser sen deixar de ser nós mesmos. Neste sentido, a idade, o xénero, a nacionalidade, a cultura, a altura, o tamaño ou a cor do pelo non van ser trazos ou elementos que nos caractericen esencialmente, senón que, tal como dirá Aristóteles, son trazos accidentais. O que nos definirá esencialmente ou substancialmente vai a ser o feito de ser un ser humano. Neste sentido, esta sería a nosa verdadeira esencia, aquilo que se mantén ao largo do tempo e que non cambia, que é inmutable, o feito de ser un ser humano, porque se deixamos de selo, pois xa non seremos nós mesmos. A este respecto, hai que sinalar que xa na época medieval vai a xurdir un problema, que é a cuestión de si fai falta
ter lugar no mundo para, digamos, ter unha esencia, ou se algo ten esa esencia previo a estar no mundo ou non. Este problema sobre hasta que punto chega a esencia é o que levará na época medieval a introducir o termo de existencia. E así, pois, nacerá, digamos, este par de conceptos que son complementarios, mas tamén contrapostos, en canto a que a esencia sería aquilo que nos define e aquilo que non podemos deixar de ser sin deixar de ser nós mesmos, se vincula máis a eses trazos máis universais, necesarios, mantidos no tempo, inmutables, mentras que pola outra banda está a existencia. A existencia ten que ver co feito de ter lugar no mundo actualmente, de existir, o feito de existir, de ter lugar, de ter unha vida actualmente. E aquí a cuestión é que a existencia se vinculará a todos eses trazos que Aristóteles definía como occidentais, como xa veremos posteriormente, como a altura, o que estou facendo ahora mismo e demais, e que a cuestión é que ten que ver ca miña vida particular. E por eso digamos que a existencia é algo sempre múltiplo. A esencia de cabalo, por exemplo, pois ten lugar en existencias do máis dispares, desde cabalos negros, cabalos brancos, cabalos máis grandes, máis pequenos, desde que son poltros hasta que son, digamos, cabalos vellos. Digamos que é algo moi diverso a existencia. É algo que nace e morre, algo que comeza e que acaba. En cambio, a esencia permanece. A esencia está máis alá diso. Por eso se introduceu este termo de existencia para distinguir o feito de que é o que nos define do feito de ter lugar no mundo. E a cuestión é que na filosofía, na metafísica e máis particularmente na ontoloxía, pois vai haber dúas grandes concepcións, dúas grandes tradicións do pensamento que ten que ver con que si pensamos que o predominante en que somos é a esencia, ou si pensamos pola contra que o predominante no que somos é a nosa existencia. Os que poñen a énfase na esencia, en aquela definición, en aquele trazo universal, necesario, inmutable, van a ser os esencialistas. Eles son os que dan prioridade á esencia sobre a existencia. Estes filósofos, como podía ser Platón, como tamén será Aristóteles ao seu modo, e como tamén son os filósofos medievais, pois van a sinalar que o que somos pois xa está predefinido, e digamos que son eses trazos esenciais. Por exemplo, o ser humano, o feito de ser un ser humano, o feito de ser un animal racional, eso vai ser a nosa esencia. En cambio, a nosa existencia vai ter que ver co feito pois, de ter lugar no mundo, nacer nun determinado momento, nacer nun determinado lugar, ter unhas determinadas características, a altura, a fermosura, como nos movemos, que aficións temos, cal é a nosa nacionalidade, cal é a nosa cultura, e todo este tipo de cuestións. E a cuestión é que os filósofos esencialistas dirán que estes trazos pois son accidentais, inesenciais, que non son importantes para pensar en que o que eu verdadeiramente son. Mentras que para os existencialistas estes trazos, donde nacín, cal é a miña circunstancia, cal é o meu contexto, van ser os trazos que me van a definir. E non apelar a unha suposta esencia humana ou a outro tipo de feitos deste estilo. Nese sentido, dentro dos filósofos existencialistas, vamos a ter a filósofos como Sartre, filósofo existencialista do século XX francés, que terá unha gran importancia por ser, digamos que, o inaugurador ou unha das figuras fundamentais do existencialismo, con obras na que defenderá este novo movimento. Por outro lado, vamos a ter a Simone de Beauvoir, que tamén terá un gran peso, e por outro lado temos a filósofos españois como Ortega, todos eles do século XX e, por tanto, pertencentes á filosofía contemporánea. En canto a Sartre, pois posteriormente xa veremos un texto e afondaremos máis na súa concepción, e despois temos a Ortega, que, como amoso desta concepción, pois el ten unha célebre frase que é a de que eu son eu, mais a miña circunstancia,
e que ven a definir este feito de que eu non son eu só, non son algo illado e independente do mundo ou independente do meu contexto, da situación na que me desenvolvo, sino que esta circunstancia, estes feitos, a xeración a que pertenzo, aqueles feitos que digamos que me afectan a política, a situación actual, a miña familia e outras cuestións, pois van a definir cal é o meu proxecto de vida, que é o que penso que debo facer ca miña existencia. Por outro lado, está Beauvoir, que Simone de Beauvoir é outra das pensadoras incluídas dentro do existencialismo, e hai que sinalar que tamén é unha das fundadoras do pensamento feminista, unha das figuras máis importantes do feminismo do século XX, e que ten unha célebre frase que a de que non se nace muller, chégase a selo. Pois nesta célebre frase está amosando esta concepción existencialista de que o que eu son non é algo predefinido, non é algo que estea fixado por unha suposta esencia humana ou esencia de que é ser muller, que neste caso, nese tempo, sobre todo, estaba asociado pois este papel secundario da muller con respecto do home, por eso o seu libro é O segundo sexo, referido a este papel sempre secundario, pasivo, de retagarda, con respecto do home. E a cuestión é que, en contra dos que defendían que o papel da muller pois era o que era, o que estaba fixado polas escrituras, polos sagrados textos e demais, pois contra toda esa idea de que xa está predefinido que é ser muller, pois Simone de Beauvoir vai defender desde o existencialismo que o que realmente é algo pois non é algo que está fixado, senón que é algo que ten que ver coa súa liberdade e co que faga coa súa vida. Por eso, para todos os filósofos existencialistas, un concepto fundamental é o do proxecto. A vida como proxecto, como plan de vida, como proxectarse, como pensar que o que un quere chegar a ser. En este sentido, o que eu vai a ser non é algo que estea predefinido por a miña esencia, sino polo que faga coa miña vida, polo que faga coa miña existencia. Isto, pois no texto, tamén o podemos ver con respecto de Sartre. Sartre, digamos que é un dos fundadores e defensores do existencialismo, e el tamén vai a facer fincapé en que o ser humano pois é o que fai coa súa existencia. Neste sentido, pola metade do texto podedes ver a frase de que o home non é outra cousa que o que el se fai. Neste sentido, pois vemos ese trazo de construcción, de proxecto, de algo sempre inacabado, de algo sempre proxectado cara adiante, cara ao porvir, cara ao futuro, e que é algo sempre aberto. É algo no que hai este aspecto importante de liberdade, de que non está fechado o que eu son ou o que eu vou a ser, senón que eu subjetivamente, eu como individuo, como suxeito, como a persoa que eu son o que teño que decidir que o que vou a facer. E a cuestión é que isto leva a esa outra célebre frase de Sartre de que estamos condenados a ser libres e que ten que ver con que a liberdade pois é un feito que incluso, aínda que algúns poidan pensar pois que bo é eso de ser libres, pois o propio Sartre sinala que ten un lado positivo, claro, a liberdade, pero tamén ten o negativo de que realmente temos que elegir incluso cando non queiramos facelo, cando nos encontramos cos típicos dilemas morais, cando só podemos axudar a alguén e digamos, se non, outra persoa pode sufrir moito e non hai forma de evitar que as nosas accións levan a consecuencias que non queremos, pero non nos queda outra que decidir. Pois a cuestión é que esta obriga de decidir, de proxectarse, de facer, de ter responsabilidade sobre as nosas accións, pois están moi vinculados en xeral ao existencialismo. E precisamente por no centro ao ser humano, por sinalar que o ser humano é o que co que faga coa súa vida, pois se pode sinalar e se identifica é o que fai Sartre neste texto o existencialismo co humanismo. O humanismo era un movimento que poñía o ser humano no centro, que gababa, que sinalaba as súas grandes capacidades, a súa inteligencia, a súa bondade, e que intentaba, pois eso, por
poñer no centro o ser humano e non a Deus, como na época medieval e demais. E a cuestión é que Sartre di que o existencialismo pois se poden incardinar dentro dos humanismos en canto a que un proxecto, unha filosofía, unha tradición que vai a sinalar que o que vai a ser o suxeito é o que el vai a decidir e o que el vai a construir a partir da súa vida. Así que digamos que non hai Deus, non hai nada ao que podamos apelar para dicir que xa está todo decidido, como pensaban moitas tradicións filosóficas, sobre todo desde o helenismo, como era o caso dos estoicos, ou outras tradicións que apelan a que o destino pois xa está sinalado e que non só podemos aceptalo. Pois este pensamento ten moito que ver co esencialismo, con pensar que xa está todo prefixado. En cambio, un existencialista vai dicir que isto non é así, que todo está aberto, e que o que eu vai a ser depende co que eu faga coa miña vida. Neste sentido, se vedes as preguntas, pois entre elas poñeavos de en que momento de vida humana poderíamos decir que nos definimos completamente. E a cuestión é que isto non é algo que saberemos hasta que acabe a nosa vida. Por eso podemos dicir que a morte é o momento no que se define o que fomos, porque sempre é algo a posteriori, non queda prefixado, senón que queda en base ao que fixemos coa nosa vida. Por eso digamos que vos di aí no texto de que pois o que entendemos ordinariamente por querer é unha decisión consciente que para a maioría de nós é posterior ao que o home fixe de si mesmo. E a cuestión é que el vai apuntar a través pois eso da vontade do ser humano a facer uns feitos ou outros, adherir a un partido, escribir un libro ou o que sea, pois que isto el vai dicer que é un exemplo da miña vontade, e a cuestión é que unha vez que acabemos coa nosa vida e que reflexionemos ou se poida reflexionar desde fora sobre o que fixemos, o que escribimos, o que combatemos, o que loitamos, onde traballamos, todo o que fixemos pois vai a ser o que realmente fixe o que non somos. Por eso el di que a existencia precede a esencia, porque o que somos é algo que deriva do que fixemos ca nosa existencia. Unha vez visto isto, xa podemos pasar ao punto terceiro dentro deste primeiro apartado, que é, digamos, o da metafísica de Platón. A metafísica de Platón, como sabedes, é unha das concepcións máis importantes da historia da filosofía. Está vinculada a textos, como despois veremos, como da Caverna de Platón, que, digamos, son uns dos textos máis coñecidos de toda a filosofía. E a cuestión é que Platón, que é un filósofo discípulo de Sócrates, que desenvolve a súa actividade sobre todo no século IV antes da nosa era, pois é un filósofo que vai a, digamos que, a tomar teorías previas a él, nas que xa desde os presocráticos se trataban de achegar a entender que como é realmente a realidade e vai intentar superalas. A cuestión é que antes del haberá outros filósofos como Parménides ou como Heráclito que van a dar cada un pois unha definición sobre como é a realidade. Para Parménides a realidade vai ser inmutable, incambiable, é dicir, estática, nada se move, a realidade é o que é e nada máis. En este sentido, Parménides pois vai a vincular a realidade coa inmutabilidade, coa permanencia, coa indivisibilidade e demais. En cambio, por outro lado, está Heráclito. Heráclito fala de que a realidade é mutable, cambiante, fragmentada, múltiple. E a cuestión é que estas son dúas imaxes contrapostas de como é a realidade. Realidade realmente é o eterno, é o inmutable, todo eso que podíamos vincular coa esencia, coa sustancia, ou é pola contra toda esta pluralidade, todo este cambio, todo este continuo movimento que podemos observar a través dos nosos sentidos nos feitos. O feito de que haxa un montón de alumnos, cada un coas súas propias diferencias, esa é a verdadeira realidade ou a realidade é a esencia de ser humano, que ten realmente de peso. Pois Platón vai
a elaborar toda unha teoría que é a do dualismo ontolóxico, que se vai a influenciar por estas teorías e que as vai intentar superar estructurando a súa concepción da realidade en base a estas dúas partes, ao que se pode denominar o mundo sensible, que ten eses atributos que lle daba a Heráclito, o mundo cambiante, mundo fragmentado, mundo mutable, mundo múltiple, plural, no que acontecen determinados fenómenos continuamente, as cousas se degradan, volven a nacer, volven a morrer, etc. E por outro lado, se este é o mundo sensible, o mundo das cousas, o mundo tal como percibimos, por outro lado vai estar o mundo das ideas. O mundo das ideas vai a ter as características que lle atribuía a Parménides, a realidade, en canto que vai a recoller as esencias das cousas. A esencia de ben, a esencia de valentía, a esencia de beleza, a esencia de ser humano, todo este tipo de esencias pois van a estar recollidas neste mundo aparte. E digamos que estas van ser as dúas partes da realidade. A parte da realidade que captamos cos nosos sentidos e que para Platón veremos que é realmente mera apariencia, e a verdadeira realidade, digamos que o grao máis elevado do que son verdadeiramente as cousas, que son as ideas, e que están pois no mundo das ideas ou mundo inteligible. Neste sentido, pois vamos a ter estas dúas partes, e a cuestión é que a teoría de Platón se denomina teoría das ideas precisamente porque a estas esencias el lle vai a chamar ideas, e as ideas van ser perfectas, non cambian nunca e existen independentemente de nós. É importante sinalar que, ainda que usemos o concepto idea, non é o concepto da idea que temos hoxe en día, cando eu digo teño unha idea. Ese é un concepto máis ben moderno da idea como un contido mental. Pero para Platón, cando di idea, está pensando en esencia. E con esencia quere dicir algo que é independente de nós, non está na nosa mente, está nun mundo aparte. Por eso é importante tamén distinguilo. E a cuestión é que Platón elabora toda esta teoría, como veredes, sobre todo no tema seguinte sobre o coñecemento, para defender que o ben, a valentía e todo este tipo de conceptos os podemos coñecer realmente porque son conceptos universais, porque, digamos, son esencias, son fixos. E van a criticar, como veredes no próximo tema, sobre todo aos sofistas que decían que a virtude, o ben ou todo este tipo de conceptos pois non teñen, digamos, unha esencia, senón que nun caso podemos decir que a virtude é unha cousa e en outro caso podemos decir que é a contraria, porque é algo relativo. Os sofistas falarán de que é relativo á cultura, de que é relativo, digamos, ao contexto e demais, e a cuestión é que toda a teoría das ideas de Platón ven sendo a base ontolóxica que terá a súa concepción do coñecemento. Isto xa volo adianto porque o tema da ontoloxía e o tema da noseoloxía ou do coñecemento, o tema da realidade e o tema do coñecemento son temas moi vinculados na filosofía antiga e tamén na posterior, pero sobre todo en Platón é importante saber que toda esta teoría das ideas ten como objetivo xustificar a súa concepción universalista do coñecemento. E a cuestión é que por eso tamén temos un apartado sobre o coñecemento das ideas na que xa se vos adianta algunha das teorías de Platón sobre como coñecemos as ideas. Por un lado, el vai a sinalar toda unha teoría que é a teoría da reminiscencia, según a cal a nosa alma xa estuvo no mundo das ideas, pero digamos que caeu ao mundo sensible, caeu ao mundo no que estamos nós e uneuse aos corpos. E unha vez unida aos corpos, pois degradouse, perdeu os recordos de coñecer as ideas, como antes as sabía, e digamos que por eso non sabemos como son realmente as cousas. Cales son as esencias que están tras as apariencias. Pero o que di Platón é que a través da razón, en concreto, el falará, como veremos no próximo tema, da dialéctica, pois a través, digamos, da razón, en contraposición aos sentidos, pois debatindo, dialogando, razoando, dándolle voltas ás cousas, acabamos recordando as ideas porque estas xa están en nós. E por eso, en geral, podemos decir que a filosofía, en tanto que a vía do coñecemento racional,
pois é a que nos permite chegar a coñecer realmente a realidade para Platón. A respecto desto, pois tedes a continuación o famoso texto do mito da caverna ou mito da cova, no que el vai a facer toda unha alegoría para explicar esta diferencia entre os dous mundos, que el vai a representar por un lado o mundo sensible a través desa caverna e vai a relacionar ese coñecemento que nos dan os nosos sentidos cun coñecemento degradado, cun coñecemento solo das meras apariencias que se representa dentro da caverna basicamente pola visión das sombras, non por estar entre sombras e non saber realmente como son as cousas, pois isto Platón explica metafóricamente con esta imaxe de estar nunha caverna, de estar atado, de non poder ver realmente as cousas como son e estar mirando pois as sombras diante de nós pasar. Por outro lado, Platón vai a representar o mundo das ideas, o mundo no que están as esencias reais das cousas, o que verdadeiramente son, o que verdadeiramente a beleza, o ben, a valentía, a xustiza e demais, pois vai nos representar co exterior da cova. Saír á luz do exterior, saír afora, escapar desa escuridade, vai ser toda unha serie de metáforas para expresar o paso dese coñecemento sensible, dese estar, digamos, no mundo sensible e non coñecer como son verdadeiramente as cousas, co paso a coñecer as esencias, a coñecer realmente como son verdadeiramente o que é dicir, o ben, a valentía, a xustiza e demais. Neste sentido, toda unha alegoría que se ledes o texto e se vedes o texto completo que podedes atopar, aí veredes como pois Platón o explica a forma dunha fábula, contando pois que pasaría se liberamos a un prisioneiro que estaba aí atado e chega a conseguir salir, como lle vai aí costando moito irse ajustando e empezar a darse conta de que o que vía antes non era a verdadeira realidade, senón que agora, tras aclimatarse e xa empezar a poder ver o exterior, se dá de conta de cal é a verdadeira realidade das cousas. E incluso o mito acaba falando de que pasaría se ese prisioneiro liberado volvese a introducirse na caverna para intentar sacar os outros prisioneiros que pensaban pois que coñecían xa como era a realidade, xa que todos os días da súa vida a viron así e que basicamente estarían en contra deste, incluso pensarían que este é o tolo, é dicir, que o que verdadeiramente coñece as cousas pois sería tratado como un tolo, incluso se os intentar arrastrar con eles poderían incluso matar. Todo isto pois é unha alegoría que ten moitas lecturas. Agora estamos ca lectura máis vinculada ao plano ontolóxico, dese dualismo, desa diferencia entre mundo das ideas e mundo sensible, pero ten tamén esa lectura do coñecemento, sobre todo separando por un lado o coñecemento sensible, o coñecemento que nos otorga os nosos sentidos, e por outro lado o coñecemento racional, o que nos otorga a razón. Pero ten máis lecturas, por exemplo a lectura política, na que, se sabedes, este texto, ao fin de contas, está na súa obra A República, na que fala do seu modelo ideal de sociedade, de comunidade política, para que sexa realmente xusta, e no que explica, digamos, ese vínculo entre a sabiduría e, digamos, a gobernanza. Como, digamos, para el é o sabio o que debe gobernar, e digamos que, neste sentido, este mito da caverna tamén explica como, digamos, que o sabio, o que chegou a coñecer as esencias das cousas, pois non se debe de quedar fora da caverna, digamos, contemplando o ceo, por decirlo así, no sentido de contemplar o que é a xustiza, o que é o ben, sino que debe volver abaixo, ten que mancharse as mans, ten que embarrarse, ten que volver á caverna para intentar sacar os demais. Este, digamos, que é unha metáfora tanto do gobernante como tamén da propia educación, porque tamén o texto se vincula ao tema da educación en canto aos profesores. O profesor é o que saca ese prisioneiro afora, e tamén ese prisioneiro, cando chega, digamos, a desenvolver o seu coñecemento, pode volverse profesor e ser el o que ensina ahora a outros. E digamos que todo ese proceso pois explícase o complexo que é, como é algo moi gradual, pouco a pouco, hasta que nos damos conta realmente
de como son as cousas. Pois isto tamén está, digamos, neste texto de Platón. Por eso, o texto do mito da caverna é un texto tan importante, porque ten moitas lecturas, moitas miradas e danos moitísima información de todo tipo. Por eso, aínda a día de hoxe, pois é moi coñecido. Tamén tedes, como sabedes, pois unhas diapositivas nas que se fai toda esa contraposición e análise dos símbolos que aparecen no mito da caverna, como, digamos, está pois esa parte da caverna que representa o mundo sensible, na que incluso podemos dividir dos tipos de coñecemento, como vai ser o coñecemento da imaginación e despois o coñecemento vinculado pois a crenza, e despois está o coñecemento do exterior, que vai ser por un lado o coñecemento matemático, e por último o coñecemento máis elevado vai ser a dialéctica ou o coñecemento das ideas. Isto verémoslo máis ben no tema da seguinte, pero son elementos que vos poden axudar a entender mellor o texto. E a cuestión é que dentro das ideas podedes ver como hai unha idea, hai unha xerarquía entre as ideas, e a idea máis importante é a idea de ben, que a que no mito se representa co sol. O sol, digamos, que é o máis elevado. Cando saímos fora da caverna, digamos que tamén hai esta metáfora de ir desde a escuridade hasta a luz. Pois o sol, que digamos o que máis brilla, o que máis nos ilumina, é representado, ou representa, quero dicir, a idea de ben, que é a máis elevada para Platón, porque tamén pensade pois na dimensión ética, que ten tamén a súa concepción política e do coñecemento. Toda a súa concepción ten que ver con que o sabio coñezca o ben para poder facer o ben, tanto como individuo como gobernante. Por eso digamos que é importante ver as diferentes ópticas para entender ben o texto. Tamén podedes ver a contraposición entre o home común, entre a persoa común que se atopa nese mundo sensible, entre apariencias, que se caracteriza por a ignorancia, polo coñecemento que lle dan os seus sentidos, mentras, por outro lado, o filósofo se vincula pois a ese coñecemento das ideas, esa contemplación a través da iluminación, da luz, do que sería a razón e que lle permite pois saber como son verdadeiramente as cousas. Unha vez visto isto, podemos pasar á crítica de Aristóteles á teoría das ideas de Platón. Este é un argumento moi famoso, que é o argumento do terceiro home, que, se recordade esta lógica, pois basicamente consiste nunha reducción ao absurdo. É dicir, Aristóteles vai a retorcer a teoría de Platón de que hai máis de un mundo, que máis alá do mundo sensible, do que percibimos, de tal como é, habería un mundo máis alá, o mundo das esencias, e Aristóteles pois basicamente vai a darlle voltas este argumento para chegar a que isto pois non ten sentido, a que é algo absurdo. E basicamente vai a empezar falando de que se temos os seres humanos por un lado, nese mundo sensible, e temos a idea de home ou a idea de ser humano pois no mundo das ideas, para realmente poder ver se se corresponden ou non, faría falta como unha terceira idea polo medio que tuvera uns trazos, digamos, en relación a que foran os que teñen en común todos eses seres humanos distintos que hai no mundo, para poder, digamos, vinculalo a esa idea de ser humano, que sería como máis universal e abstracta. Pero despois, tendo esta terceira idea de ser humano ou do home, e por outro lado a idea do home, pois habería que volver a facer, digamos, outra idea polo medio, unha cuarta idea, e a cuestión é que isto faría continuamente, unha cuarta, unha quinta, unha sexta e así hasta o infinito. Basicamente, o que quere dicir Aristóteles é que non ten sentido que pensemos en mundos máis alá, en esencias máis alá das existencias, no sentido de algo separado ou nun mundo aparte. O que somos xa está nos individuos. A esencia vai estar dentro da propia existencia, en canto a que eu ou ti ou calquera, en tanto que ser humano, xa ten dentro de sí os atributos que o definen como ser humano. Non é algo que estea nun mundo aparte ou que sexa independentemente de él.
En este sentido, pois ese é o objetivo deste argumento, un argumento que basicamente di que é absurdo pensar en, digamos, ideas apartadas das cousas, en canto a que a verdadeira realidade é a que xa coñecemos, e a que está a realidade que Platón definiría como a do mundo sensible, pois para Aristóteles é a única que existe realmente. Por eso se fala de que a súa é unha filosofía realista, en contraposición a de Platón, que se denomina como idealista, en canto que pensa nunha realidade ideal máis alá da que coñecemos. E por eso para Aristóteles a verdadeira realidade está constituída polos individuos particulares do mundo sensible, non por esas esencias máis alá deles. Somos os individuos, somos nós os que conformamos a verdadeira realidade. Pero, para Aristóteles, como xa falamos antes, aínda que poida parecer, el non é existencialista. Aínda que el critique a Platón, que digamos que é o filósofo esencialista por excelencia, pois Aristóteles tamén é un autor esencialista, pero dunha forma distinta. Aristóteles vai a distinguir entre a sustancia e o accidente, como xa sinalábamos. Isto vamos a volver a ver cando vexamos as categorías de Aristóteles. E a cuestión é que el vai a decir que por un lado está o que me define realmente, o que eu son, que é o que el vai a sinalar ou definir como sustancia. Por eso se pode identificar o concepto de sustancia co de esencia, aínda que recordemos que esencia e existencia son termos que introducen sobre todo os pensadores medievais ou intentar comprender ou seguir a liña da filosofía grega. E digamos que por eso o par de conceptos sustancia-accidente podemos considerar precedentes ao par de conceptos esencia-existencia. Pero bueno, a cuestión é que Aristóteles vai facer esta distinción entre o sustancial e o accidental, entre o que me define realmente, que é algo inmutable, algo que está en min, e o accidental, que é todos eses feitos que realmente para Aristóteles non me definen, canto mido, como son de alto, como son de baixo, como teño pelo, que estou facendo agora mesmo e demais, pois son trazos accidentais. E a cuestión é que estes trazos son os que te definen según os existencialistas, pero para Aristóteles non. O que te define é a sustancia. Pero a cuestión é que a sustancia está en nos mesmos. En cada individuo, en cada ser humano, podemos atopar ese trazo común ao comparalos, que é o que os define como humanos. Por eso digamos que o sustancial xa está nos propios individuos, pero é realmente o que ten máis peso, en contraposición aos accidentes. Por eso, isto é importante. Aristóteles segue sendo un autor esencialista porque lle dá máis peso ao que el define como sustancial fronte a todos eses trazos accidentais. Pero di que a sustancia está neste mundo, está nos propios individuos, a sustancia do que é ser gato está en cada un dos gatos, a sustancia do que é ser unha flor está en cada unha das flores, etc. Unha vez visto isto, pasamos a outro aspecto importante da concepción metafísica de Aristóteles, que é a idea de que para coñecer a verdadeira realidade hai que coñecer as súas causas. Aquí Aristóteles vai nos vincular tamén de novo aos pensadores presocráticos. Se recordades, os pensadores presocráticos sobre todo van a falar nunha causa material da realidade. Recordade como Heráclito fixaba o lume como a causa ou arjé do que estaba todo formado, que conformaba o mundo. Como para Tales, o arjé é a auga, como para Heráclito o arjé é o lume e demais. Neste sentido, os filósofos presocráticos sobre todo van a falar, según Aristóteles, da causa material, de que está feito algo. E Aristóteles vai a recoller esta causa. Despois vai haber outra causa, que é a causa formal. Esta causa Aristóteles vai a vincular sobre todo
ca teoría das ideas de Platón, a idea de que esas esencias poden ser entendidas como formas e son as que teñen o maior peso sobre como son realmente as cousas. Porque este é outro feito importante a sinalar sobre a teoría de Platón, que é a idea de que as cousas, cada individuo particular, non deixa de ser unha imitación da idea de ser humano. Neste sentido, as esencias son como a causa formal das cousas. E Aristóteles vai a recoller esta causa, pero a cuestión é que se para Platón a causa máis importante é a formal, pois Aristóteles pois vai a ir sumando máis causas e non vai a centrarse só na formal. Fala por un lado da material, como xa vimos, vinculado sobre todo ao que xa decían os pensadores presocráticos, fala da formal, tamén fala da causa eficiente, que quen fixo algo, quen é o axente que produciu a sustancia, e que el tamén vai a vincular a Platón, en canto a que Platón ten unha obra que se chama O Timeo, en a que basicamente explica a orixe do mundo, e aí fala dun demiurgo, dun artesano divino, que é, digamos, como que tomando como referencia o mundo das ideas, e a partir da materia, pois foi como creando o mundo sensible, que é o mundo no que nos vivimos. Digamos que aí é onde Platón explica esa concepción súa de como se creou a realidade, e aquí, pois, este demiurgo é un exemplo de causa eficiente. E por último está a causa final. Aristóteles vai dicir que el é o primeiro en introducir este tipo de causalidade, e que significa que ten que ver con que Aristóteles é un autor que cree no finalismo, tamén chamado que ten unha concepción teleolóxica, é dicir, que pensa que está guiada por un telos, por un fin. Todo o que existe na natureza ten unha finalidade. Está predefinida no aspecto de ir cara a algún lugar. El explicará na súa concepción que todas as cousas que están feitas de auga e terra van a moverse, por exemplo, cara abaixo, as que estean feitas de lume e aire vanse mover cara arriba, e digamos que todo vai a ter, digamos, ese movimento natural, vai ter, digamos, esas tendencias naturais cara a algo. E todo isto ten que ver, pois eso, con que el introduce con unha causa propia a causa final, que é a de que para que se fixou algo. A causa final é a que aclara cal é o propósito de algo. Podedes ver na imaxe como estas 4 causas se poden dividir en 2 tipos. As causas intrínsecas, que están, digamos, no propio obxeto ou cousa creado, por exemplo, a materia da que está feito, ou a forma que se seguiu como modelo a hora de moldealo. Podedes pensar na estatua, que podedes ver a vosa dereita no PowerPoint, en canto a que, digamos, unha estatua de mármore pois está feita de mármore e guiada por un modelo, por exemplo, a hora de realizar un anxo ou unha figura de un deus ou deusa, como pode ser a figura de Atenea e demais, e digamos que a propia figura de Atenea ou dun anxo e a propia figura ou o propio feito de estar constituído por mármore, digamos que son causas intrínsecas que están propiamente nesa cousa. Por outro lado están as causas extrínsecas, que son as que teñen que ver con, por un lado, a causa eficiente en canto a quen é o creador, por exemplo, no caso dunha estatua é o escultor, e por outro lado tedes o caso da causa final, que é o motivo polo que foi feito. Por exemplo, levar unha estatua a un templo para así poder honrar aos deuses ou cuestións similares. Neste sentido, ese objetivo, ese propósito, non está, digamos, intrínseco á propia estatua, sino que algo que se lle dá desde fora a hora de fixar por que se fai algo. Por eso é algo extrínseco. E estes son os 4 tipos de causalidade. Despois,
Xa sinalamos a cuestión de que esta se trata dunha filosofía teleolóxica, no sentido de que se considera que todo está guiado por un propósito, telos, finalidade, e que este propósito é inmanente, está nas propias cousas, porque está no interior en canto que está na súa natureza. Por ese motivo se fala de que a súa é unha filosofía teleolóxica, como decíamos. Despois está o tema do problema dos universais. Este é un problema que non vamos a desenvolver moi extensamente, pero si apuntar que vai haber un gran debate ao largo do tempo desde que cando falamos de, por exemplo, do ser humano, ou cando falamos dos gatos, ou cando falamos das plantas, cando usamos, digamos, un concepto universal, realmente estamos referíndonos a algo que exista propiamente, existe o ser humano como algo universal, a humanidade existe en tanto que cousa universal, ou só existen os individuos, cada un dos seres humanos, cada un dos gatos, cada unha das plantas, con independencia de cal sexa o caso en cada caso, pero a cuestión é que hai este debate de si os universais, digamos que teñen unha realidade detrás de si, a humanidade ou demais, ou si son solo nomes que usamos para agrupar as cousas. Esta vai ser unha teoría que se desenvolverá despois na época medieval, que será do nominalismo, sobre todo con casos como Ockham, e que vai sinalar, pois eso, que o universal non é como pensaba Platón, algo que exista por si mesmo, sino que son conceptos que usamos para agrupar os individuos. Isto, como decíamos, xa se vincula un pouco ao que dicía Aristóteles, aínda que vai máis alá, ao sinalar que a esencia das cousas está nas propias cousas, non está nun mundo aparte. Pois isto, levado, digamos, ao extremo, no caso da postura dos universais, pois leva a concepción do nominalismo en canto que un universal, cando falamos da beleza, da humanidade, da valentía, así en xeral, pois iso non ten unha referencia concreta, sino que a referencia é como ese conxunto de individuos, nun caso podemos decir dos seres humanos, noutro caso podemos decir das persoas que levaron algunha acción adiante que podemos considerar como valentes e demais. E bueno, despois en Aristóteles está o tema das categorías. Isto xa volo apuntar antes, basicamente o importante é distinguir por un lado a categoría da substancia ou da substancialidade, no sentido así categorial, e por outro lado esas categorías accidentais, como van a ser a da cantidade, calidade, relación, acción, paixón, entre outras. Tedes unha diapositiva na que se vos poñen exemplos de todo este tipo de categorías aplicadas ao caso de Sócrates. Decir que Sócrates é un ser humano ou que Sócrates é home, pois digamos que é fixarnos na súa sustancia, na entidade, no que é realmente e que non pode deixar de ser sin ser si mesmo. En cambio, as outras 9 categorías, cantidade, cualidade, relación, lugar, tempo, posición, estado, acción, paixón, pois refírense a unha serie de trazos accidentais que Sócrates pode cumplir ou non, en algún momento sí, en outros momentos non. Sócrates é mediano, de mediana altura, Sócrates é mestre de Platón, Sócrates está en Atenas, Sócrates está de pé. Calquera desta cuestión, digamos que vai a dicir Aristóteles que é accidental e que realmente que Sócrates pois pode estar de pé ou pode estar sentado ou pode levar unha túnica ou pode non levala, pode ser nun momento desprezado por uns, no outro admirado por outros, e todo isto pois non vai cambiar quen é Sócrates, en canto que ser humano, que é o que realmente pois o define. Isto pois só está para sinalar de toda a súa concepción pois esta gran diferencia entre o substancial e o occidental. Despois tedes o texto de Aristóteles no que afonda na cuestión da causalidade, en esta explicación das 4 causas, en a que pois podedes ver un exemplo de como elas vai identificando e como as vai vinculando e poñendo exemplos.
como, digamos, fala de que se pode falar das causas en 4 sentidos. No primeiro sentido, a materia inmanente da que algo se fai. E pon o exemplo do bronce, no caso da estatua, ou da prata, no caso da copa. Despois, en canto a cousa formal, pois fala da causa, a especie e o modelo. A especie ou o modelo polo que se guía algo. E, digamos que, el pon un exemplo sacado da música. Tamén se poden sacar exemplos das matemáticas para explicar, digamos, en que consiste pois esta causa formal, esta causa como modelo. Despois, fala da causa, dun terceiro tipo de causa, como primeiro principio do cambio ou da quietude, causa como o que leva a que se acometa unha acción, a que suceda algo, e pon o exemplo do pai como causa do fillo. E despois tamén vai a falar, por último, da causa como o fin, é dicir, aquilo para o que algo se fai. E vai poñer o exemplo de que pasear pode ter como objetivo pois a saúde. Unha vez visto isto, pasamos ao tema da metafísica moderna, e dentro del, sobre todo, vámonos centrar na cuestión da sustancia. Como sabedes, a filosofía moderna basicamente iníciase con Descartes no século XVII, que vive sobre todo entre 1600 e 1650 aproximadamente, e no que el pois desenvolveu a súa filosofía, unha filosofía que tratou de superar o pensamento medieval, o pensamento escolástico, e que intentou coñecer como é realmente a realidade e negarse a aceptar pois toda unha serie de coñecementos previos que se daban xa por suposto. Por eso, Descartes, que é o pai do racionalismo, pois é moi coñecido, xa que pon o suxeito no centro do proceso de coñecemento e comeza este proceso sometendo a dúbida todos os coñecementos que el daba por sabidos, por decirlo así. E neste sentido, vai poñer en cuestión o coñecemento que nos dan os nosos sentidos, como xa facía, por exemplo, Platón, pero tamén vai poñer en cuestión que poidamos saber realmente se estamos despertos ou dormidos, e incluso vai a poñer en cuestión si, en caso incluso nas matemáticas e outros feitos lógicos que Descartes ao principio diría que incluso dormidos, pois 2 máis 2 seguiría sendo igual a 4, este tipo de cousas, pois el di que o mellor podería existir un Deus que digamos que me quixese enganar e que incluso en aqueles aspectos que eu podo pensar que son máis obvios, que son máis certos, en eses coñecementos formais como a matemática, pois poderían tamén porse en cuestión. Pero vai dicir Descartes que aínda que dubide de todo isto, hai algo do que non podo dubidar, e vai ser a primeira verdade a que vai a chegar, a primeira evidencia, que vai a ser a de que eu penso, o feito de que eu dubido, porque para dubidar fai falta que haxa alguén que dubide. En este sentido, xa que dubidar é unha forma de pensar, el vai chegar directamente á cuestión de que eu existo, eu son unha cousa que pensa, que isto en latín se di unha res cogitans, e despois vai a derivar pois esta primeira verdade que é a do cogito ergo sum, tan famosa, este penso logo existo, tamén traducido como penso logo son, e que a cuestión é que Descartes de que podemos chegar intuitivamente a partir do proceso de dubidar a esta cuestión de coñecer a nosa propia existencia. E digamos que tedes un texto de Descartes no que el basicamente pois vai a amosar un pouco este exemplo do proceso que levou a cabo ao dubidar, de como el foi dubidando de todo, incluso inclúe algúns apartados máis, como a dúbida sobre os seus razoamentos, que hai ocasións nas que nos podemos equivocar e demais, e nas que, pois, pode manifesto todo este proceso que o levará a chegar a ese primeiro principio da filosofía que ele andaba buscando, xa que quería crear unha propia filosofía nova, xa que había como anterior pois caía en desgraza toda a escolástica, todo o pensamento medieval,
Este vai ser, digamos que, o pilar do seu pensamento. O feito de que eu existo porque eu penso. Esta vai ser unha verdade firme e segura no sentido de indubitable. Unha evidencia da que non cabe dubidar. Outra cuestión importante pois, é o papel do suxeito na física moderna e na filosofía moderna, no sentido de que na modernidade pois se pasa a remarcar que o suxeito, digamos que non é alguén que simplemente coñece a través de recibir nos seus sentidos pois como é a realidade, senón que ten un papel activo no coñecemento, un papel, digamos, moito máis activo do que pensaban filósofos anteriores como os gregos, e que, nese sentido, el vai a sinalar que o papel do suxeito é central. E máis, como podedes ver no texto de Sabater, pois remárcase este descubrimento do suxeito en canto a como, digamos, vai a ser, digamos que, o meu pensamento algo no que eu vou a participar activamente. Despois pasamos a outro punto importante, xa que o coñecemento non é tan relevante no tema actual, sino que será unha cuestión fundamental no tema seguinte. Aquí o que nos interesa sobre todo é a cuestión da realidade. Cal é a concepción da realidade de Descartes? Pois, el, a partir deste primeiro principio que é o res cogitans, do eu como cousa que pensa, pois vai a chegar a que esa cousa que pensa ten na súa mente unha idea da perfección que o leva a que ten que haber algo perfecto con respecto do que el se ve como imperfecto. E isto vai ser a res infinita, tamén chamada Deus. E unha vez que chega a cuestión de Deus, pois vai a dicir que Deus pois é algo perfecto, bondadoso e que non me pode querer engañar. Polo tanto, vai a falar de que isto pois xa me demostra a existencia do mundo, da res extensa, e de que pois todo o que eu dubitaba por os meus sentidos e demais, pois non hai que dubitar tanto, xa que realmente pois Deus ao final pois é o garante de todo eso. E a cuestión é que estas tres cousas, a res cogitans, eu como sustancia pensante, a res extensa como o mundo e a res infinita como Deus, pois van a ser, digamos que, as tres sustancias, é dicir, as tres realidades, porque para Descartes a realidade basicamente vai a ser aquilo sustancial, e a sustancia vai a ser, hai que sinalar que aparte de ser o que algo é e non pode deixar de ser, como decíamos anteriormente na filosofía grega, pois para Descartes é tamén importante outro aspecto da sustancia, que o de definila como aquilo que existe por sí mesmo e non necesita de nada máis para existir. E a cuestión é que para Descartes pois habería estas tres cousas: o eu, a alma, que é o res cogitans, o eu como suxeito pensante, como sustancia pensante, despois Deus, en tanto que res infinita, e por outro lado o mundo, en tanto que res extensa. Aquí chegamos á cuestión da sustancia e o racionalismo en canto a que esta concepción da sustancia de Descartes vai a ser criticada por estes e outros filósofos. A este respecto, como vimos, Descartes fala de tres sustancias: o pensamento, a extensión e Deus, e o que vai a dicir Spinoza é que realmente só existe unha única sustancia, que é Deus, porque o que chamamos pensamento e extensión non son algo realmente independentes, non son realmente sustancias, senón que son atributos da única sustancia que é Deus. Neste sentido, o que eu son é algo que deriva de Deus, entre outras cousas porque, digamos, Deus é o creador, del sae todo. Incluso para Spinoza, pois digamos que el identifica a natureza con Deus. En este sentido, pois todos estamos unidos nesa única sustancia que é Deus. E a cuestión é que neste sentido non hai tres sustancias, senón que só habería unha. Por outro lado, tamén está Leibniz, outro filósofo racionalista,
como Spinoza. Spinoza é un filósofo holandés, e Leibniz é un filósofo alemán, que en concreto vai a decir que non hai unha ou tres sustancias, senón que hai infinitas sustancias. El vai falar das sustancias como mónadas, como digamos uns puntos espirituais, uns puntos de forza, que ao combinarse entre sí forman todo o que existe. E digamos que vai ser outro plantexamento distinto. Seguindo que a modernidade, temos que apuntar que, aparte do racionalismo, hai outra gran tradición que é a do empirismo, é aquela tradición que vai a poñer en cuestión todas estas, digamos, todas estas doutrinas racionalistas que pensan nun suxeito moi forte como centro do coñecemento, que falan de como o suxeito a través da razón pode coñecer a realidade sin ni sequera necesitar da experiencia e demais. E de que falan pois de que o suxeito ten unha base ontolóxica que, digamos, lle dá unidade e continuidade. Pois os empiristas van dicir que isto non é así, que o que eu son, todas esas, digamos que o que eu son é basicamente como un faz, un conxunto, un feixe de experiencias, un feixe de sensacións, e que realmente non hai unha base ontolóxica detrás, senón que o único que lle dá unidade pois son elementos psicolóxicos que teñen que ver con aspectos como a memoria. A través da miña memoria eu penso que eu son o mesmo que era fai o mellor 10 ou 20 anos. Pero realmente, para autores como Hume, pois non hai unha base ontolóxica de realidade, digamos, inmutable aí que lle dé esa unidade que ate todo ese feixe de sensacións do que era eu con 5 anos, eu con 15 anos, eu con 20 e tantos anos. Digamos que non hai algo que me una en cada un deses momentos. Esta concepción que se vincula pois ao escepticismo, ao relativismo e demais, pois digamos que o probabilismo e outras cuestións pois volve a estar bastante de actualidade no pensamento, digamos, posmoderno, que digamos que na época contemporánea hai toda unha filosofía, volve a estar de moda, xa que na actualidade, na filosofía contemporánea, este pensamento foi recuperado sobre todo polo que se ven en denominar a posmodernidade. Na posmodernidade volvese a poñer en cuestión todo este tipo de ideas substanciais, todo este tipo de ideas ontolóxicas de que a realidade se pode coñecer tal como é e demais, en tanto que son unha serie de relatos, os relatos da modernidade, relatos sobre a razón, sobre a nosa capacidade de coñecemento, sobre como era a realidade, que caeron en desgracia e xa non se sostén. Neste sentido, actualmente, ponse o foco no insubstancial da existencia, no insubstancial da realidade, na pluralidade de subjetividades, e entra en crise, como decimos, toda esta serie de ideas da substancialidade do eu, de Deus e do mundo, tal como as concebía, por exemplo, Descartes. Unha vez dito isto, pasamos xa a segunda parte do tema, aquela vinculada ás cosmovisións científicas. Hai que sinalar que vamos a pasar por 3 apartados. O primeiro é da cosmovisión aristotélica, que digamos que é a visión dominante durante a época antiga, mas tamén durante a época medieval, pois como veremos a concepción de Aristóteles é recuperada e recollida polo pensamento cristián. Despois temos outro apartado sobre o universo mecánico, o cal vai a ser a concepción, a cosmoloxía a partir da época moderna, sobre todo con Copérnico, Galileo, chegando a Newton como gran referencia, e posteriormente achegarémonos a física contemporánea como terceiro apartado, no cal veremos como a física relativista de Einstein máis a física cuántica pois van a levar a unha serie de cambios na nosa concepción de como é o universo, que tamén vamos a salientar, sobre todo para comparar ca concepción newtoniana. Comezando, pois temos a cosmovisión aristotélica, que comeza pois con texto de Crombie sobre como é esta concepción. O máis importante é sinalar que é unha concepción geocéntrica, na cal a Terra está no centro do universo. Ademais, é unha concepción na que se falaba de diferentes esferas que van desde a Terra hasta o final, no que hai unha serie de cristais,
e no cal se vai situando pois, os planetas que se coñecían daquela época. A cuestión é que, polo tanto, esta é unha concepción geocéntrica, mas non só geocéntrica. Na seguinte diapositiva afondamos en que tamén é heteroxénea. Heteroxénea, que ven do termo hetero, que significa distinto, quere dicir que está formado, que ten dúas partes diferenciadas. Estas partes van a ser, por un lado, a esfera sublunar e, por outro lado, a esfera supralunar. En canto a esfera sublunar vai estar formada polos 4 elementos xa coñecidos desde antes, que son os 4 elementos dos que falaba Empédocles, que eran a terra, o aire, o lume e a auga. E digamos que vinculado a estes elementos vai haber un movimento natural vinculado a esta esfera, que vai ser, digamos, no caso da terra e da auga cara abaixo, no caso do que está conformado por aire e lume cara arriba, e digamos que esta esfera se vai vincular as propiedades de cambio e corrupción. Digamos que nesta esfera que na que vivimos nós, pois hai nacemento, hai crecemento, hai avellentamento e hai, digamos que, corrupción e degradación. Por outro lado está a esfera sublunar. Esta, digamos que está formada por outro elemento distinto que é o éter, e digamos que é un elemento que ten as propiedades de ser algo eterno e incorruptible, por eso todos os obxectos celestes son eternos, incorruptibles, perfectos, e o seu movimento natural é o circular, pois para Aristóteles era un movimento perfecto, o mellor dos movimentos posibles. E a cuestión é que esta definición do mundo como algo heteroxéneo significa, neste sentido, que hai dúas partes diferenciadas, cada unha que súas propias, digamos, elementos, propiedades e demais. E isto vai se contrapoñer, como veremos próximamente, pois que a concepción moderna. Tamén, como veremos, esta vai ser unha concepción organicista do universo, entendido este como prácticamente un ser vivo, o cal tamén se vai contrapoñer con outros elementos da concepción moderna, e tamén veremos que é unha concepción finalista, xa que Aristóteles pensaba, como vimos sinalando, que todo ten un fin, todo ten unha tendencia natural cara a cal se move. Algo que xa víamos cos movimentos naturais dos que estuvemos falando. Pasando xa a este segundo paradigma, o paradigma moderno, pois pasamos á concepción heliocéntrica. Este modelo que se asentará na época moderna grazas aos descubrimentos que iren facendo determinados científicos, como pode ser o caso de Copérnico, tamén así como Kepler, Galileo e finalmente Newton, e digamos que é un modelo que vai a situar o Sol no centro. Nós somos un planeta máis que xira tamén alrededor do Sol. Ademais, pois, vaise a poñer en cuestión un montón das crenzas dos antigos, tanto de Aristóteles como da época medieval, en canto a isto, en canto a que non somos o centro do mundo, e que ademais, pois, estes seres ou obxetos celestes, pois tampouco son tan perfectos como pensábamos. Digamos que grazas ao telescopio se vai a descubrir as manchas solares e outra serie de elementos, e finalmente será sobre todo Newton quen vai a establecer pois esta concepción de que a parte de ser heliocéntrica vai a ser homoxénea en canto a que todo o universo, desde a Lúa hasta a Terra, hasta onde estamos nós mesmos, hasta, digamos, Marte ou cualquier outro planeta ou o propio espazo, pois digamos que todos nos guiamos por unhas únicas leis, unhas leis universais. Por eso se fala dun universo, que é un concepto tamén que ten que ver con esta imaxe da modernidade de que todo está unido e todo se guía por unhas leis. Exemplo das cales, pois, Newton será o que falará da lei da gravidade e que é un exemplo de lei que se aplica, digamos, en calquera espazo, en calquera lugar. Mais alá desa diferenciación que facía antigamente Aristóteles entre o mundo sublunar e o mundo supralunar. Por outro lado, tamén hai que sinalar que esta é unha concepción determinista e mecanicista. Determinista en canto a que se coñecemos esas leis podemos coñecer, digamos, como está todo determinado, e ademais isto vinculase á concepción mecanicista en canto a que o universo funciona como unha máquina. Isto pódese observar sobre todo no texto seguinte de Kepler, na que fala do universo como un reloxo, e que digamos que amosa esa concepción mecanicista do mundo como un reloxo en contraposición a esa concepción organicista
previa, sobre todo pois, do modelo de Aristóteles. Vistos estos, xa podemos pasar ao terceiro paradigma, que é aquel que ten que ver ca física contemporánea, e que basicamente ten que ver con que a física newtoniana hai unha serie de elementos, unha serie de anomalías ás que non pode responder, unha serie de problemas que non é capaz de superar, e que digamos que con estes novos paradigmas, como vai a ser a teoría da relatividade de Einstein ou a teoría cuántica, pois vais a empezar a resolver unha serie de problemáticas ao cambiar unha serie de elementos nas súas teorías. A este respecto, a teoría da relatividade, sobre todo, vai a sinalar que o tempo e o espazo non son unidades absolutas, tal como entendía o Newton, sino que van a ser relativas. En este sentido, van ser relativas ao seu observador. Hai que recordar que a concepción de Ortega y Gasset da verdade como perspectiva, que veremos na posterior unidade, pois vai a ter que ver moito ca teoría da relatividade de Einstein, en canto a que esta concepción do peso do observador e de como o propio observador intervén na propia, digamos, realidade a hora de querer coñecela, pois é algo que terá esas influencias posteriores. Pero bueno, o importante aquí é sinalar que digamos que en base á teoría da relatividade de Einstein, pois vanse a poder resolver unha serie de problemáticas que antes non se podía, sobre todo en relación a cuestións como as partículas ou os reactores nucleares. A este respecto hai un texto de Einstein da súa obra sobre a teoría da relatividade, na que vai explicar, digamos, os cambios que ele está introducindo en relación ao que era a teoría de Newton, sobre todo como vai a unificar cuestións tales como a conservación da enerxía e a conservación da masa e outros cambios que vai a ir introducindo. Despois temos a mecánica cuántica. A mecánica cuántica, que é elaborada por outros científicos, pois vai a ser tamén un cambio ao respecto de como se entendía determinados elementos para poder resolver unha serie de problemáticas que a mecánica, digamos, clásica, a mecánica de Newton, non podía resolver. Neste caso, a cuestión é que a física clásica, particularmente, vai a defender que as magnitudes naturais, como a materia e a enerxía, son continuas. E isto non pode explicar a propiedade da radiación dos átomos. E digamos que ante isto, pois, os defensores da física ou da mecánica cuántica van a defender que a natureza sí que dá saltos, digamos que non é continua, é discontinua. En este sentido, falan de que se poden intercambiar diferentes conxuntos de enerxía en forma de paquetes. E eses paquetes de enerxía son os que van a recibir o nome de cuantos. Por iso o novo paradigma da física denominarase mecánica cuántica. Por outro lado, a este respecto, en canto a mecánica cuántica e a imposibilidade de coñecer ao mesmo tempo e con tal certeza a posición e velocidade dunha partícula, hai que sinalar que este é o que se veu a denominar o principio de indeterminación de Heisenberg, e ten que ver con que a posición dun electrón non pode ser localizada ao mesmo tempo que se sinala cal é a súa velocidade. Só podemos saber unha cousa á vez. E digamos que isto vai a ter que ver tamén con outras concepcións, como vai a ser a que nos van a aportar tamén a teoría do caos, e que ten que ver coa importancia que van a ter o azar e o observador na nova concepción da ciencia, en contraposición a esa concepción da mecánica clásica, da física clásica, de que todo era predecible, de que o universo estaba determinado e demais, pois vaise ver que isto non é así e que hai moito que non podemos saber, que o noso coñecemento sempre vai a ser limitado e probabilístico. A este respecto, en concreto, a teoría do caos é aquela teoría que di que unha pequena acción nunha parte do mundo pode levar a desatar unha serie de consecuencias por todo o mundo ou no outro extremo do mundo que non poderíamos predecir. E digamos que isto afecta a calquera tipo de sistemas dinámicos, tamén chamados sistemas complexos, nos cales os objetos cambian
de lugar, hai moitos elementos metidos e digamos que é imposible predicilo todo. E isto, digamos que se aplica á socioloxía, aplícase ao estudo do tempo, por eso non se pode saber con exactitude que tempo vai facer nos días, sempre nos movemos con probabilidades, e digamos que isto podémoslo aplicar ao caso do coronavirus, como pois un suceso moi lonxano no mundo puido afectar, digamos, a todo dunha forma impredecible. Pois isto ten que ver con esta teoría do caos, tamén chamada do efecto bolboreta, en canto a que se unha bolboreta bate as ás nun determinado momento pode cambiar a situación inicial do sistema de tempo meteorolóxico nun lugar moi alonxado. E con isto remotaríamos a nosa exposición.